Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe romperei momentaneamente a miña rutina falando dos meus compañeiros, de nós, a xente do redor, xa que onte, nunha cálida tarde de agosto, coñecín a un poeta madrileño con firmes raíces nesta fermosa terra, das que dá fe nos poemas que do seu poemario Horas Molladas regalounos onte e noutros máis que xa con calma do meu hogar gocei nesta mesma noite e que hoxe quero compartir convosco, poñendo voz a algún deles. O poeta é Juanjo Carracedo, vinculado familiarmente ca veciña aldea de Castromarido. Grazas, Juan. Berros. Berraron daquela noites estragadas de coitelos. Berráronse e caeume moita noite daquela chea de unto. Berráronme do sorriso que levaba enriba, berrei a tanta loita que crin afogar nos charcos. E berro de súpeto e vexo, hoxe vexo xa chuvia antes das nubes e calo. E rubo a veces pola aldea pedindo enxoita. Segredos. Daqueles ninguén che sabe e outros estudados andan a correr mundo e ás veces abren as portas. Mais os fillos dos segredos, eses, ándanche de bar en bar ou de verso en verso. Limpeza. Medran palabras polos camiños da aldea, como cabalos polos camiños dos versos. Estes. E fanse mundo polo que correr espido fronte ás pedras ledas, e fanse chan das miñas laradas liberatorias. Médranme na pel e miro, e calo, e déixome xa limpar por elas. Augas. Quero deixar este día de canto agochado entre as saias do río, deica algún longo verán non me esqueza as notas brancas da neve, que seica non hai para a sede como unha cunca de tempo mollado. Chuvia. Chove como se nunca todo se perdese, aínda. Como si todas as polas novas que me van rachando a pel lambesen bágoas de risa polo meu corpo de aldea. E vaime enchendo esa musa de auga até chorar con xeito todas as perdas que veñan. Gracias, Juanjo.